O noso centro é colaborador da rede de escolas de UNESCO que establecen enfoques didácticos baseados no entendemento e a colaboración non só entre o individuo, sino máis aló, como membros dunha comunidade educativa que senta as bases de futuros cidadáns. O Club de Ciencia é un espazo para divertirse aprendendo, un espazo para ser creativos e para explorar novas posibilidades. Para nós é importante que os nenos e as nenas gocen o tempo que pasan no Club de Ciencia e non o sintan como unha asignatura máis. As rapazas e rapaces que acuden fano de xeito voluntario, no período adecuado ao tempo de lecer. Aportamos unha experiencia máis ao proxecto de centro que leva por nome Desplastifícate e ten como obxectivos a reducción de plásticos do uso a uso, a reutilización e a correcta reciclaxe das mesmas. A nosa metodoloxía de traballo prioriza o papel do alumno como creador das súas propias aprendizaxes, defende o traballo en equipo e fomenta a experimentación e a resolución de problemas. A execución dun proxecto maker involucra o desenvolvemento e aplicación de habilidades en tecnoloxía e medios de creación, habilidades do século XXI. A labor das mestras do proxecto céntrase principalmente en dinamizar a actividade. Axudamos a pensar de xeito crítico, procurando que se logre autonomía ao longo de todo o proxecto. Procuramos fomentar a conciencia ambiental, creando espazos virtuais que repliquen entornos naturais contaminados, podemos visualizar e darnos conta tamén das súas repercusións e reflexionamos sobre as posibles solucións. Os alumnos aprenden ao seu ritmo, atopándose con desafíos que teñen que superar a través da súa propia experiencia, utilizando a creatividade, a imaginación e o apoio de xeito orientativo das súas mestras. Usamos sempre a plataforma CoSpaces, que permite traballar entornos 3D, fotografía 360 e o cubo Merge. Pensamos que crea un contido novo, o que supón planificar, organizar, investigar. Estamos a súa vez facendo un aprendizaxe e servizo, xa que os traballos son expostos ao resto dos integrantes das aulas que non acuden ao Club de Ciencia. Son, en definitiva, habilidades para a vida persoal e valores e actitudes éticas. Yeah.